Nestas datas, Ribadeo cumpre cunha tradición, apertura do seu mercado do Nadal durante a Ponte da Constitución. Sí, cosas típicas aquí, cosas de madeira, queixos, comida, bueno, un poquinho así todo. Aquí en Ribadeo sempre decimos que empezamos o Nadal precisamente co mercado do Nadal que se inicia a principios de decembro. Agora nesta ponte pois temos moito que ofrecer a todos os veciños, tanto do noso concello como lógicamente os veciños de toda a provincia de Lugo e do occidente de Asturias. 28 casetas de madeira instaladas no céntrico parque de San Francisco ofrecen artigos de artesanía e gastronomía. Para traer xente moito mellor. Agora no puente, o principal é que vendan, gastar os cuartos. Pois levo como 8 anos vindo aquí, vir aquí a Ribadeo sempre é unha oportunidade para poder vender, unha clientela moi fiel, e hai moitísima xente aquí neste puente. Veñen moita xente de Asturias e de todos os lados, a verdade é que merece a pena vir. Ata o vindeiro domingo día 8 hai oportunidade de mercar pezas únicas como esta charrasqueira xunto a outros instrumentos tradicionais. Pois de o que é artesanía galega a nivel de instrumental toda, desde libros, CDs, instrumentos e todo o que este relacionado coa música galega. A degustación de produtos autóctonos no espazo artesán é unha das novidades deste ano. Home, pareceme perfecto, porque si polo menos a xente nos explicamos a xente como o noso proxecto, de onde salen as cousas, que facemos, dá a oportunidade de probar e de que degusten o produto e pois que o compren na noso puesto. A inauguración do mercado coincidiu co acendido da iluminación das festas do Nadal. Un aliciente máis para vir a Ribadeo e a Mariña nestas datas. Neste sitio, onde estás?